Parece a obra de Pepe Gotera e Otilio, xa saben, aqueles que facían chapuzas a domicilio. E é que isto que están vostedes vendo, que vían empezando este tempo de información, é nada máis e nada menos que o lugar habilitado para uns contedores de lixo en pleno centro da estrada, con unha barreira de madeira, polo menos de madeira, pero eso sí, na parte contraria, pola beira rúa. É dicir, calquer persoa que teña que tirar o lixo, unha de dúas, ou fai un adestramento de baloncesto e por encima, o cal queda, lógicamente, encima dos contenedores que están pechados, ou ten directamente que meterse na calzada para abrir os contenedores e botar a bolsa correspondente de lixo, co risco que eso supón para o propio viandante, para a persona que queira levar o lixo a eses contenedores e incluso para os coches que por ali circulan. Repito que hoxe preguntábamos no Concello e a resposta era que o fixera alguén, saíra barato, e en principio ninguén dá a cara e ninguén tampouco quere asumir a responsabilidade de tamaña desfeita.